positivo que se recaben datos oficiais sobre farmacia ou sobre calquera outro asunto. Sin embargo, os datos sobre a farmacia, como indica a propia consellería, dependen de diversos asuntos que inciden alén do número en xeral. En primeiro lugar, cabe lembrar que durante un par de anos, o PP cansouse de trasladar na Cámara que non era posible coñecer eses datos de recollida dos fármacos nas farmacias galegas, cando denunciábamos que precisamente había xente que non o recollía porque non tiña cartos suficientes, nos dicían que non era posible sabelos. Queda, polo tanto, demostrado que iso era absolutamente falso. En segundo lugar, xa denunciamos no seu día na Comisión Quinta que existía, a pesar de que apoiamos esta iniciativa que solicitaba o informe, que existía un sesgo relativo aos datos que quedaron fora os datos referidos aos fármacos que quedaron fora da carteira farmacéutica das prestacións. No ano 2012, outra vez, voltamos lembralo, elevamos 3 anos, o PP deixaba fora da carteira 417 fármacos e produtos de uso habitual, máis outros 17 a Xunta de Galicia en meses posteriores, neste caso mediante unha resolución publicada a do Ministerio no BOE. Dende entón, o prezo de algúns deses fármacos subiron co amparo do Ministerio ata un 200% no caso de algunhas marcas. Obviamente estes fármacos non contabilizan nese informe, nesta estatística, e polo tanto hai un sesgo na estatística, hai datos de produtos necesarios farmacéuticos que non figuran e non sabemos cantos se retiran e cantos non, porque obviamente non se poden prescribir. Con todo, sobre o propio importe, observase unha falla de obxectividade, porque o propio informe dá unha observación positiva da aplicación do Real Decreto 16/2012, cando o informe debería limitarse a analizar os datos desa retirada dos fármacos, non a facer pois unha opinión que non deberá estar contida nun informe que se considerase mínimamente obxectivo. Cabe lembrar, ademais, que o impacto real non se mide no informe. Lembramos que o aforro de farmacia que ten anunciado en moitas ocasións a Xunta de Galicia débese a ese traslado do gasto público ao gasto privado. Falamos xa noutras ocasións do tema da 16/2012 e deses repagos farmacéuticos. O Partido Popular suele poñer en valor que, por exemplo, agora a xente que cobra a Risga non paga, pero a xente que cobra a Risga son menos de 13.000 persoas en toda Galicia. E, sen embargo, hai unha grande parte da poboación que paga moito máis agora polos fármacos que anteriormente. Por exemplo, de toda a totalidade da poboación, 2.700.000 galegos e galegas, solo 123.000 persoas están exentas dese pago. O resto pagamos e, polo tanto, pagan máis persoas que antes. A propia defensora do pobo, a señora Becerril, denunciou que se está a desproteser os enfermos e enfermas graves con escasos recursos económicos, causando, perxudicando a súa saúde, poñéndoa en risco. Como é posible que persoas que só teñen o paro ou o subsidio por desemprego teñan que aportar un 40% dos fármacos cando antes non tiñan que facelo así? Cun subsidio de 426 euros ao mes hai que aportar o 40% do pago dos fármacos. Ademais, o Real Decreto 16/2012 supuso pois unha suba para os salarios medios. Nunca se quere falar diso, pero agora entre 18.000 e 100.000 euros hai que aportar un 10% máis. Chegamos a un aporte do 50% neses fármacos. Onde se reflicte iso no informe? Non se reflicte e, polo tanto, carece de validez para avaliar o impacto deste tipo de medidas que, evidentemente, teñen relación coa adhesión terapéutica. A proposición de lei non fala nada diso ou sobre, ainda que algunhas persoas sigan mantendo, o fan en moitos casos, non esa adhesión, restándolle cartos ao que invisten noutras cousas da súa vida diaria. Eso non ten reflexo en ningún informe oficial. Que peso ten sobre o poder adquisitivo de quen ten que pagar eses tratamentos? Sería positivo que nos contasen tamén aquí en que van a parar eses 5 millóns de euros de Europa que a Xunta anunciou que se investiría para esa adhesión farmacéutica, ou que nos explicasen por que sigue subindo o gasto na farmacia hospitalaria a pesar de que vostedes presumen do recorte na farmacia de atención
primaria ou tamén, lles preguntei no mes de decembro, porque o goberno central acaba de blindar o gasto farmacéutico cun convenio con Farmaindustria ligando ese gasto ao incremento do Producto Interior Bruto. Evidentemente, en resumo, o que se está a facer non é un traballo de adhesión, sino fundamentalmente un traballo de disuasión para que a xente recolla pois, ou tome menos medicación nese sentido. E, polo tanto, non podemos aceptar unha iniciativa que fala de seguir traballando, cando que consideramos é que a Xunta está a traballar precisamente na dirección contraria. E, evidentemente, iso a quen vai a parar é o peto da cidadanía. Gracias, señora.